con Lili dos toxos, representante da Mariña, e vainos levar hasta lo e paseo. Paseo. Levamos 9 meses apoyando Lili. E para iso hai que estar en forma. Por iso estamos aquí todos reunidos. Apoyando para que lle saia todo de moi ben. Estou enseñando a miña neta aquí a poñer a rede nas favas, porque se non gana, polo menos aquí ten a comida asegurada. Aquí na Doral, xa ves, estás o mellor marisco de toda a Mariña. Pois, buenos bogavantes, buenas almejas, buenas nécoras, xa sabes, para que cantes ben, adiante e moita sorte. Isto é unha maravilla, isto, vamos, eu nunca tal cousa vira. E quero que gane, porque faino moi ben. Todos, respeta todo o mundo de que cantan todos moi ben, pero como a ti non me gusta naide. Sin pasión, eh? Hoxe quero contarvos un segredo sobre os toxos. Pódense facer licor con eles, viño, pódense comer en ensalada, e sabedes o máis importante, que curan a desesperanza e dan alegría de vivir. Así que, poñede un toxo na vosa vida. Lili dos toxos. Adiante. Adiante. Para ti, os momentos máis ocultos, para ti os guardarei. E segredos teño poucos, pero vouchos dar tamén. Se ti queres volver, todo cambiará. Se ti queres volver, soñar será real. Se ti queres volver, se ti queres volver, non deteñas o momento. Los falsos temores para unir alma con alma, corazón con corazón, sorrir contigo ante cualquiera dolor, llorar contigo será salvación. Pero si ti quieres volver, deixo todo que no se faga tarde, e llegues a toparme. Sin rumbo, el olado. Si ti quieres volver, eu deixo todo. Donde teñes un momento por los falsos temores. Que intentei facelo o mellor que sei. Ven aquí. Moi, non sei. Dame esa mano, esa mano, esa mano. Ala. Outro 10. Outro 10. 30 puntos para Lili dos Toxos. 30 puntos para Lili dos Toxos. Bueno, polo menos sabemos xa, creo que 3. Tres hai, non? Tres semifinalistas xa, e faltanos un, a ver. Cando vexamos a puntuación de Bruno, a ver como se decanta todo o resto. Xosé Manuel Piñeiro, imos aló.